Bueno, ben, pois pues, efectivamente nestes días chegou ao Concello a citación como testemunhas de dous eh, funcionarios eh, municipais. Son as primeiras citacións das que, das que temos coñecemento e analizada esta nova situación, pois pues, ordenamos que o Concello se presente como parte do proceso. Como parte do proceso. Vamos a presentarnos como parte do proceso, sí.